Boa tarde a todas, a todos. Temos outra sesión do ciclo Pensarmos no Consello da Cultura Galega, organizado pola sección de Pensamento. O sea, a verdade é que estamos un pouco emocionadas as que aquí estamos, porque é a primeira sesión despois de 1 ano e 2 meses que facemos presencial con un pouco de público aquí e o que estades na casa seguíndonos, e iso pois dá certos azos e o retorno e ver caras, ver ollos e poder pensar conjuntamente, porque justamente este ciclo naceu con esa idea, coa idea de que o pensamento non é algo individual, que fai unha persoa aillada, sino que o facemos en diálogo, en colectivo, poñendo teses en riba da mesa, debatíndoas. E así, neste 2021, desde a sección de pensamento, propoñemos pensarmos sobre a mentira, enfocar a mentira desde diferentes ópticas, dende a literatura, dende a psiquiatría, dende o ámbito xurídico, dende o ámbito da filosofía, dende a propia historia das mentiras. E hoxe temos con nos para este coloquio a tres, este coloquio con todas e todos vos, tamén as persoas que estades nas vosas casas podedes enviarnos as vosas preguntas, a Iria Veiga, que creo coñecida por os seus artigos de opinión, por ser unha moza sempre aí pois con moita forza dende o ámbito da psiquiatría, que vai a dialogar con Luisa Martínez, que é membro da sección de Pensamento, doutora en Ciencias, para que romper tamén esa cultura que existía, ou esas dúas culturas, por unha banda que o pensamento non ten que ver coas ciencias, todo o contrario, non? Ciencia e filosofía sempre foron, non sei se da man ou das costas, pero por lo menos pensando conjuntamente. Agradecemos moito a Iria que asumira este reto de pensar conjuntamente sobre a mentira, dende a ciencia, en concreto, dende a psiquiatría, con este título, pois tan suxerente que temos para hoxe, Fabulación, Simulación e Delirio, a mentira como adaptación evolutiva e como patoloxía. Moitísimas grazas por estar e a vos por a vosa presencia. Ben, pois, moitísimas grazas. A verdade é que estou emocionada porque é un tema que a mí me parece superinteresante, pero que aparte creo que é un tema pouco frecuente e pouco tratado, que pode dar moito de sí. Para comezar, eu quería propoñer un experimento mental que é intentar imaginar como sería un mundo sin mentira. Sin mentira, quero dicir, sin que teñamos a capacidade de mentir, no que só pudésemos enunciar información acorde cos nosos propios contidos de pensamento. Eu creo que este universo sería un universo no que posiblemente a colaboración e a sociedade humana simplemente non sería posible. Si non pudésemos ter nin a máis mínima privacidade no noso pensamento e tivésemos que enunciar absolutamente todo aquilo que estivera dentro da nosa mente, a colaboración humana, a sociedade humana, eu creo que non sería posible. E dende esa óptica é dende a que quero tratar a mentira, non dende un punto de vista máis moral ou ético, que creo que se tratará posiblemente noutras palestras, sino a mentira como unha adaptación evolutiva, como algo que nos permite aos seres humanos convivir, colaborar e de alguma maneira xerar unha sociedade. A mentira non deixa de ser unha das consecuencias que ten unha teoría que se chama teoría da mente, que para min é unha das teorías máis potentes que está manexando a día de hoxe o mundo das neurociencias. A teoría da mente, para min, é as neurociencias o que a teoría do todo é a física actual, que é unha teoría con nome moi rimbombante, que parece que vai explicar moitas cousas, pero que realmente despois é algo bastante máis modesto. A teoría da mente non é máis que a capacidade que teñen algúns animais, entre eles o ser humano, de entender que os outros individuos posúen unha mente e que esa mente ten contidos de pensamento que poden ser diferentes dos propios. É dicir, a teoría da mente é o que me permite ser consciente de que o que está dentro da miña cabeza non é o mesmo que o que está dentro de todas as vosas cabezas.
ser consciente de que existe esa diferencia. Isto non é exclusivo do ser humano, hai outros animais que tamén a posúen, especialmente grandes simios, posiblemente tamén os cans, e antes comentábamos que posiblemente tamén os polvos, sinto polo polvo a feira, pero isto é así. Tendo en conta a próxima vez que comades polvo, que é un bicho bastante inteligente, e no ser humano non é algo co que nazamos, non é unha capacidade innata, pero é algo que se desenvolve máis ou menos entre os 4 e os 5 anos. Os nenos moi pequeniños non teñen teoría da mente, non entenden que os seus pensamentos non son iguais que os pensamentos dos demais e que os seus contidos de pensamento poden diferir. Para entender en que momento un neno empeza a adquirir teoría da mente, hai un experimento moi chulo que se levou a cabo con nenos, pero que se pode facer tamén como un experimento mental, que é o experimento de Sally Young. Eu sempre que teño que explicar o experimento de Sally Young, falo do experimento de Uxía e Isabela. Entón, vámonos imaginar a Uxía e Isabela, que son dúas nenas que comparten unha pelota. Entón, Isabela ten a pelota e métea dentro dunha cesta. Uxía sae da habitación e Isabela cambia a pelota dunha cesta a unha caixa. Cando Uxía volve á habitación, onde credes que vai buscar a pelota? Unha persoa con teoría da mente, como os adultos que non teñen ningún déficit, en principio diría que a vai buscar na cesta, porque Uxía non viu o cambio da pelota da caixa para a cesta. Perdón, da cesta para a caixa. Pero, en cambio, por exemplo, unha persoa con autismo ou un neno que aínda non adquiriu a teoría da mente diría que vai buscar na caixa, porque el sabe que está na caixa. Entón, esta é a maneira que temos de entender se un individuo ten ou non teoría da mente. Por exemplo, un can pode entender este tipo de procesos. Cando un can, por exemplo, fai unha trastada, pode intentar agachar a trastada para que non nos enteremos. Pode intentar comportarse dunha determinada maneira para distraer a nosa atención, porque entende que nos temos contidos de pensamento diferentes dos del. A nivel evolutivo, podedes imaginarvos cal é a diferencia entre ter ou non teoría da mente. É dicir, un animal que ten teoría da mente ou un ser humano que adquire teoría da mente nun momento determinado pode emitir toda unha serie de conductas que supoñen unha enorme adaptación evolutiva e que teñen que ver coa supervivencia. Por exemplo, todas as conductas conscientes que teñen que ver con esconderse ou escapar ou acosar a outros animais ou, por exemplo, estrategias de caza que teñen que ver con enganar ao animal ao que se caza, implican posuir teoría da mente, porque implica que eu emito unha conducta destinada a implantar na mente doutra persoa ou doutro animal un contido de pensamento que eu sei que é falso. Entón, dende este punto de vista, é dende o que dicimos que a mentira é unha adaptación evolutiva. Hai outros animais que poden emitir conductas, por exemplo, de camuflaxe, pero que non teñen por que ser conscientes do que supón a súa conducta. Só falamos de teoría da mente cando a conducta é unha conducta voluntaria e cando implica un engano voluntario a outra parte, digamos, desa relación. Sempre tendemos a conceptualizar a mentira como algo que nos conduce inevitablemente a unha valoración ética. Sempre pensamos que mentir é malo ou que mentir é pouco ético, pero quero fazer tamén a reflexión de que a mentira tamén permite outro tipo de comportamentos que teñen máis que ver co xogo, coa actuación, co teatro, incluso coa fantasía. É dicir, o feito de non poder emitir ningún contido de pensamento que non entendamos que é estrictamente real sería moi limitado para toda actividade creativa. Cando os animais xogan, no fondo, iso implica un certo grado de mentira, ainda que xa unha mentira compartida, e ainda que xa unha mentira gozosa, se queremos, pero sí que implica un certo grado de fiximento. De feito, a teoría da mente enúnciase, é un pouco unha destas lendas científicas, pero que é bonita, entón vou a contar. Pero a persoa que enunciou a teoría da mente di que a enunciou a través da observación de como xogaban os seus cans. Cando dous cans xogan, moitas veces xogan a atacarse mutuamente. Entón, a reflexión que lle moveu a esta persoa, a este científico, foi como sabe o can que outro can non o está atacando de verdade?
Como sabe o can que a intención é unha intención de xogar e non de atacar se os movimentos son os mesmos? Pois, evidentemente, o can ten algún tipo de capacidade de entender que o contido do pensamento e a conducta poden non estar perfectamente aparellados. Eu, tive en contacto con esta teoría hai anos, porque se puxo moi de moda dentro do eido da psiquiatría, e xusto despois de acudir a unha conferencia na que se falaba sobre este tema, un día estaba na praia e xusto estaba vendo unha nena de 4 ou 5 anos, o sea, que estaba xusto aí no límite para ter ou non ter teoriadamente, xogando cun canciño que tamén debía ter 4 ou 5 anos caninos, o equivalente. Houve un momento no que a nena, estaban xogando a correr e tal, e a nena tirouse ao chan e fixo como amago de quedarse quieta, como se quedara inconsciente. Foi moi bonito porque o can nun primeiro momento asustouse moito, empezou a emitir unha conducta como de moita ansiedade e a chamar polos pais da nena, ata que a nena fixo un movimento moi leve, como de medio abrir un ollo, e o can douse conta de que era un xogo. E entón empezou a ladrar e a saltar en torno á nena e cambiou por completo de conducta. Entón, esa capacidade de detectar un signo mínimo e que ese signo mínimo faga que cambie por completo toda a túa interpretación desa situación e, por lo tanto, toda a conducta que emites, de alguna maneira é un salto evolutivo moi importante para que fomenta a colaboración. Non só a colaboración entre seres humanos, sino tamén a colaboración con outras especies. Isto permite que os seres humanos cacen, por exemplo, conjuntamente cos cans. Porque o can é capaz de interpretar a conducta humana e é capaz de interpretala non só en base a súa propia interpretación desa conducta, senón tamén facer unha inferencia do que a presa vai entender desa conducta. Entón, ese xogo a tres, esa capacidade a tres de deducir cal é o contido do pensamento do outro, imaginadevos o salto evolutivo que supón con respecto de outros animais que non o posúan. Decíamos antes que a teoría da mente é algo que se adquire nun momento determinado da vida, que os nenos moi pequenos non a teñen. Isto, como todo en bioloxía, non sempre é así e todo pode fallar. Entón, hai determinadas persoas que non chegan a adquirir teoría da mente ou adquirena de forma deficiente. Concretamente, as persoas con autismo ás veces teñen problemas en desenvolver correctamente a teoría da mente. Isto non é algo todo ou nada, decíamos que máis dunha especie posúe teoría da mente en diferente medida e tampouco todas as persoas afectadas de trastornos do espectro autista, que, como sabedes, é un espectro moi amplo, non é unha sola enfermidade, teñen o mesmo déficit en teoría da mente. Pode haber déficits moi leves e déficits moi acusados. Pero sí que característicamente é un trastorno, é unha condición, vamos a decir, non é exactamente un trastorno, é unha condición, máis ben, no que a teoría da mente está tocado, digamos. Isto fai que moitas veces as persoas con autismo teñan, por exemplo, problemas para captar xa non só a mentira, que tamén, sino tamén ás veces a ironía e o doble sentido. Porque, de alguna maneira, cando dicimos algo con doble sentido, hai que entender que o verbalizado non está exactamente en consonancia co contido do pensamento. Que, de alguna maneira, é mentira, con todas as aspas que lle queredas poñer. Non é unha mentira intencional, non é unha mentira que teña a intención de enganar, pero sí é algo que non concorda exactamente co contido do pensamento. E moitas veces as persoas con autismo teñen dificultades aquí. Incluso poden chegar a ter dificultades, no caso máis grave, co propio concepto de mentira. O sea, chegar a non entender que se pode emitir unha mentira. Unha persoa con autismo, por exemplo, fallaría no experimento mental de Salián, nos casos máis graves. Non entendería que a nena que volve a entrar na habitación vai buscar a pelota na cesta e non na caixa. Hai unha novela dun autor de ciencia ficción, de Greg Egan, que a mí me gusta moito. Eu sempre digo na miña pandilla que Greg Egan sempre ten unha novela para todo. Calquera situación da tua vida hai unha novela de Greg Egan. E neste caso, esa novela é El instante Aleph, que é como a obra máis importante, a máis coñecida del. A min gustame moito este autor porque nunca plantea escenarios futuristas, pero non plantea escenarios distópicos, que é algo moi típico da ciencia ficción, senón que plantea futuros alternativos nos que algúns dos nosos problemas resolvéronse, pero poden aparecer outros novos. Non son mundos que sexan mellores que o noso, son mundos simplemente diferentes.
Hai algúns problemas que xa non existen e outros novos que aparecen. E nesta novela en concreto, el plantea un futuro no que as persoas poden modificar o seu organismo prácticamente de forma moi doada e con moi poucos efectos secundarios e prácticamente a placer. Entón, existen modificacións físicas de todo tipo e tamén modificacións neuronais. Neste universo aparece un grupo de persoas que se autodenominan autistas voluntarios. E son persoas que se fan extirpar todos os centros que teñan que ver coa teoría da mente por motivos morais. Porque isto incapacítaos físicamente para mentir. Pareceme moi interesante levar ao límite a implicación moral da mentira. Como unha persoa autista considera, neste universo, obviamente non na realidade, que o que nós consideramos un déficit pode ser unha categoría moral. Eu non só decido non mentir, senón que decido incapacitarme a min mesmo para mentir dende un punto de vista físico. Pareceme como moi potente esta idea. Hai outras condicións que tamén poderíamos chamar patoloxías da mentira, pero que son patoloxías non por defecto, senón por exceso. Todos escoitamos falar de ser un mentiroso patolóxico, a mentira patolóxica. Cando falamos de mentirosos patolóxicos, moitas veces non é un termo que se xa ha caído dende o punto de vista psiquiátrico. A mentira non é patolóxica por unha cuestión cuantitativa. Non é ser un mentiroso patolóxico por mentir demais, sino por como se minte. A mentira normal é unha mentira adaptativa. É unha mentira que emitimos para lograr un beneficio. Outra cosa que sexa ou non moral ou ética, pero en principio unha mentira é algo que utilizamos para modificar o entorno ao noso favor. Cal sería entón a mentira patolóxica? A mentira patolóxica sería aquela que non produce ningún beneficio a quen a emite. Hai, por exemplo, condicións neurolóxicas nas que os pacientes padecen algún tipo de desorde ou de lesión cerebral que os fai mentir, é dicir, fabular, que decimos, confabular, para cubrir moitas veces lagoas de memoria. É dicir, hai unha persoa que por un problema cerebral non recorda determinados feitos e o seu cerebro que fai é crear, digamos, unha narrativa alternativa. Non é que minta a propósito, el sabe que esa información non é real, pero non é unha mentira propositiva, digamos, non é unha mentira con unha intencionalidade. É unha mentira que o que busca é cubrir un déficit neurolóxico. Eu creo que a desorde máis famosa que pode producir este tipo de cadros é a síndrome de Korsakoff, que igual escoitaches algunha vez, que é unha desorde ligada sobre todo a alcoholismos crónicos. Persoas que son durante moitos anos dependentes do alcohol, que ás veces desenvolven un tipo de demencia que se chama síndrome de Korsakoff, que ten característicamente esta cualidade da mentira patolóxica. Tamén ás veces no Alzheimer podense dar este tipo de mentiras patolóxicas. Hai varias teorías para explicar por que os pacientes con demencia, con distintos tipos de demencia, ás veces teñen esta necesidade como de fabular para cubrir ocos, para cubrir aquilo que non coñecen. Hai científicos que din que é un erro na temporalidade, que os pacientes o que fan é recuperar recordos de outros momentos diferentes que non son o momento que non recordan, mesturalos e con iso facer como unha especie de cóctel que sitúan no momento que queren cubrir. Hai outros autores que o que di é que é un defecto na recuperación do recordo, é dicir, que o que falla aí é a capacidade que temos non de codificar o recordo, senón de recuperalo, e que nese intento de recuperación é cando o cerebro produce esa outra narrativa errónea, e hai quen di que é un problema nos procesos que se chaman de monitoreo. É dicir, no noso cerebro, ademais dos procesos, digamos, productivos, hai outro sistema que o que fai é estar continuamente como, digamos, vixiando a información. Entón, hai autores que o que din é que o que falla aí é que cando o paciente produce esa narrativa, o cerebro non a identifica como falsa. E entón emite como se fora un recordo real. Como vedes, isto creo que vale un pouco para exemplificar que todos os procesos relacionados coa mentira son moitos e moi complicados. E que pode producirse mentira patolóxica por moitas vías. E que moitas veces os propios neurocientíficos non teñen claro cal destes procesos falla
ou se fallan todos, porque isto non son excluintes uns de outros. Non? Pode haber diferentes dificultades de procesamento que se dean simultaneamente. Despois, xa máis no ámbito da psiquiatría propiamente, non? Porque isto sería máis no ámbito da neuroloxía, hai outra desorde que é rara, que é o que lle chamamos a pseudoloxía fantástica. Isto non ten que ver con alteracións cerebrais orgánicas, vamos a decir, ou non sei como decirlo, neurolóxicas, físicas do cerebro, non? Sino máis con estruturas de personalidade patolóxicas, o sea, con persoas que non teñen ninguna enfermidade cerebral, pero que teñen unha maneira de ser, unha personalidade que entendemos que é pouco adaptativa, pouco funcional, non? Non sei se sabedes a historia famosa do Barón de Munchausen, non? Que é un personaxe que lle deu nome a unha enfermidade psiquiátrica pola súa capacidade para inventar mentiras completamente rocambolescas e pouco cribles. Non? Ainda que o síndrome de Munchausen deu nome a unha condición psiquiátrica moi concreta, que é aquela pola que unha persoa se fai pasar por enferma sin selo, en realidade o Barón de Munchausen non era un enfermo imaginario, era en realidade un pseudólogo fantástico. Unha persoa que precisaba, por unha personalidade patolóxica, crear todo un entramado de mentiras e de exageracións en torno a sí mesmo, de alguna maneira para presentarse en sociedade como moito máis interesante e moito máis grandioso do que realmente era. Non? Por que decimos neste caso que a mentira é patolóxica? Porque as mentiras moitas veces nos pseudólogos fantásticos son tan claramente extravagantes, incoherentes ou exageradas que a persoa non só non recibe ningún beneficio por elas, sino que incluso pode chegar a perxudicarlle, non? Porque digamos que non mide, non, o medidor de mentira estaría posto ao máximo e entón, exacto. Xa por último, non sei como vamos de tempo. Sí, vale. Quería comentar, non é exactamente mentira, pero creo que tamén é interesante, non? O caso das persoas que padecen trastornos psicóticos e que teñen ideas delirantes, non? Unha persoa que delira non é unha persona que minta, porque precisamente unha idea delirante é unha idea que para ser tal, para definirla como idea delirante, a persoa ten que crer nela cunha convicción imposible de romper. Pero ás veces sí que son ideas moi fantásticas, moi extravagantes ou claramente imposibles. Non? Entón, neses casos, moitas veces as familias intentan como facerlle entender á persoa que padece a clínica delirante que é mentira. Non? Curiosamente, as persoas que padecen síntomas da esfera do delirante tamén teñen, ao mesmo tempo, problemas coa teoría da mente. É dicir, ao mesmo tempo que creen cousas claramente irreais, poden ter dificultades para detectar a mentira real. Neste caso, falamos de outro concepto que me parece moi interesante, que é o concepto de saliencia. Vale? A saliencia é o valor que lle atribuímos a un determinado estímulo. Non? E isto tamén é importante desde o punto de vista evolutivo, porque ese valor que lle atribuímos a un determinado estímulo ten que ver con como de importante sexa para nós a un nivel de supervivencia. Entón, para as persoas con trastornos delirantes hai determinados estímulos neutros ou irrelevantes que se convirten en moi salientes, moi relevantes, moi importantes dunha maneira patolóxica. E moitas veces crean narrativas e crean relatos moi fantásticos en torno a eses estímulos. Pero o que está de base é esa disregulación da saliencia, do valor relativo que lle otorgamos a un determinado estímulo. Polo mesmo, hai outros estímulos que sí son relevantes aos que non se lles otorga saliencia. E iso fai que tamén teñan eses problemas coa teoría da mente. Non? Para que a teoría da mente funcione ben, temos que estar moi atentos a detalles moi pequenos da conducta da outra persoa. Non? Como no exemplo da nena que xoga co canciño. Non? O canciño é capaz de captar un detalle mínimo para interpretar a situación. Entón, o que se desregula neste caso é ese valor relativo, non? Esa saliencia. Bueno, e un pouco ata aquí, era o que tiña pensado para falarvos dos distintos tipos de mentira e de como a mentira nos axuda un pouco como seres humanos a sobrevivir. Para darlle a Luísa material para que escriba na súa libreta, me pregunta moitas cousas. Bueno, moitas grazas, Siria, pola charla. A min, en comunicación científica, sempre que temos que
pensar en facer unha actividade, non? Un dos primeiros puntos que para min é a clave é buscar puntos en común co público, non? Entón, claro, unha persoa que ven a falar da mentira e da mente, digo que xa temos o 5, Iria, porque eu creo que non me equivoco se digo que todas as persoas, en algún momento da nosa vida, por dicilo suave, Iria, mentimos, non? Porque o de pequenos coas tarefas, ou na adolescencia que chegamos a tal hora, ou de adultos, quen sabe quen. Entón, eu creo que podemos decir que todas as persoas somos mentireiras, non, Iria? Somos todas. Está claro. Entón, evolutivamente debemos selo para sobrevivir como sociedade. Para sobrevivir. Sí, para sobrevivir. Claro, es que a min pareceme fascinante a connotación negativa que ten a mentira cando Iria acaba de explicarnos que é unha adaptación evolutiva, o sea, que o mellor é a diferencia entre sobrevivir ou non. Por curiosidade, busquei na Real Academia Galega sinónimos de mentireira, non? Mentirán, alburgueiro, aldrabeiro, aldrabón, baltroteiro, embusteiro, trafulqueiro e troleiro. É dicir, mentimos moito, Iria, porque temos un conxunto de palabras que falan do feito de mentir, non? Entón, nesto que comentaches da teoría da mente, que penso que ten que ver tamén coa empatía, non? Porque de un xeito ti intentas adiviñar ou que pensa outra persona e así actuar, non? Eu entendo que aquí hai unha linguaxe verbal, pero logo temos tamén unha linguaxe non verbal, e como decías co canciño e coa nena, hai unha linguaxe emocional, non? Entón, como é esa ten que ser, digamos, eses tres pilares da comunicación teñen que ter certa conexión, porque se o linguaxe emocional é diferente ao verbal, prodúcese, aí temos un problema de comunicación, certo? Certo, sí. De feito, o que comentaba antes das persoas, por exemplo, con trastornos do espectro autista que teñen problemas coa teoría da mente, moitas veces é porque non captan a información contextual, non? A información tanto de tipo emocional como de tipo do contexto. Porque, por exemplo, sí que é verdade que no exemplo de Canciño e a nena a información é máis de tipo xestual, non verbal e emocional, non? Pero, por exemplo, no exemplo de Salián, da caixa e a cesta, non é de tipo emocional, é de tipo contextual. Non? É de tipo de información que te deduces de ver unha situación. Non? Esas tres cousas, o contexto, o emocional e o verbal, teñen que estar alineadas. Porque todo dá información. Se algo falla, pois evidentemente parte da información pode perderse e parte desa teoría da mente pode verse comprometida. Claro. Perdona, Carmen. No. Sí, por favor, a mí encántame. Tamén que está... a mí ahora se me... Bueno, estaba pensando un pouco que toda a filosofía clásica foi un discurso sobre a verdade, sobre como sabemos que un enunciado é verdadeiro, o sea, por adecuación á realidade, por contexto. Ti nos estás plantexando, bueno, no fondo, sobrevivimos justamente ao contrario, facendo todos os nosos enunciados un pouco mentiras pequenas, non? Porque tamén igual estamos banalizando nesta sociedade actual cando falamos de posverdade ou estamos banalizando que poda ser a verdade e acostumbrándonos a que casi todos os discursos poden non ser certos, por tanto, opinables. O sea, crees que estamos banalizando a mentira en xeral como sociedade? Ou acostumbrándonos a que a posverdade sea igual a decir, bueno, vamos a contar todos mentiras que é posible? A ver, sí, é dicir, creo que aí hai dous grandes temas, non? Por unha banda, eu falo da mentira como adaptación evolutiva, non? No sentido de que o cerebro humano non evolúe para buscar a verdade, evolúe para sobrevivir. Entón, digamos que a capacidade do ser humano de facer ciencia, que no fondo é buscar a verdade, buscar a verdade obxectiva, é un método, non é unha capacidade propia do noso cerebro. Entón, o noso cerebro non vai ver aqueles aspectos da realidade tal e como son. Vai nos ver tal e como nos axudan a nós a sobrevivir. Que non sexamos capaces de buscar unha verdade obxectiva é
un refinamento de determinadas capacidades do noso cerebro, pero que ten que pasar polo tamiz do método científico. Entón, nese sentido... Ou da intersusceptibilidade, incluso. Que sei, porque o método científico tamén é unha evolución. Sí, efectivamente. Falo do método científico como, digamos, último escalón. Como contrato social aquí. Como último escalón de demostrar unha verdade obxectiva aínda que sexa moi contraintuitiva, ¿no? Como, por exemplo, pode ser en física, que hai verdades científicas que son altamente contraintuitivas ou directamente incomprobables polos sentidos, ¿no? Nese sentido. Eu creo que o que é perigoso é a sensación que temos de que todo é opinable, ou de que a verdade obxectiva non existe. O sea, eu creo que a mentira é unha acción evolutiva, pero tamén creo que a verdade obxectiva existe. Existe e debemos anunciala, porque para eso está o cerebro humano e para eso está o método científico. O sea, non estamos creados para iso, pero desenvolvemos mecanismos para facelo. Entón, este discurso de que calquera opinión é válida ou que a verdade non é obxectivable e nunca vamos poder chegar a ela, eu creo que é perigoso porque dá lugar a que persoas que enuncian cousas que son manifestamente falsas digan que isto é a súa verdade, que é unha verdade subxectiva. Sí, bueno, si me permite, que non son cousas irreconciliables, é dicir, que nos podamos defender que a verdade é unha construción humana para sobrevivir tamén, non? O sea, buscar como é a natureza, ou por lo menos como é para que a nós nos funcione. Non quere decir que todo sexa opinable. Poñer sobre a mesa o carácter constructivo, racional da verdade, non me parece que este no mesmo nivel, que decir, bueno, cada un ten a súa verdade. Non, son cousas distintas, non podemos ver graduar os discursos según, non son interpretacións, quero decir, que tamén pensar que as verdades científicas son obxectivas, decir, bueno, pues sabríamos claramente como é a realidade, e en cambio, pues, esa mentira como supervivencia, porque a realidade sí que é diferente entre o canciño e a nena, pero en cambio atopan un punto de conexión entre o contexto, as emocións e a linguaxe. Claro, creo que iso non é válido para todos os casos. É dicir, creo que, por exemplo, cousas moi locas que estamos vendo últimamente, como, por exemplo, o discurso dos terraplanistas, non podes dicir que a Terra é plana porque a ti che parece, non é a túa verdade, é mentira. Entón, quero dicir que este discurso de que todo é opinable e todas as opinións son válidas, creo que leva moitas veces a disparates, como dicir que a Terra é plana ou que a teoría da gravidade non existe, claro, e que esa persoa teña un micro diante, ou teña a mesma difusión que si difundise unha teoría científica completamente probada, porque esa opinión é igualmente válida. Creo que isto é o perigoso. Non, claro, pero non estamos falando da validez do discurso, sino da reflexión sobre a verdade como construcción, nada máis. Non, evidentemente non. Non vamos a poner en cuestión cousas que podamos comprobar empíricamente. Solamente... A eso me refería eu coa banalidade do concepto de verdade, ou do concepto de mentira, de posverdade ou feitos alternativos. Bueno, eu creo que é unha mala interpretación de lo que foi o discurso filosófico da posmodernidade. Creo que é unha mala interpretación. Non creo que os filósofos nos estuvieran dicindo non, es que a Tierra es plana, vamos. Non, pero o que sí que é certo é que agora mesmo estamos asistindo a fenómenos deste tipo, de persoas que poñen en dúbida verdades incontrovertibles co argumento de que é a súa verdade. E iso eu creo que é efectivamente unha mala lectura do que supuxo a posmodernidade, pero tamén creo que é, como sociedade, de alguma maneira, unha perversión do que supón a realidade obxectiva. O sea, quitarlle valor ao feito de que existe unha realidade obxectiva que podemos coñecer e a ciencia é un camiño que nos achega cada vez máis a unha verdade obxectiva. E esa verdade obxectiva existe. Ou queiran ou non vela os terraplanistas. Bueno, eso porque, claro, seguramente moitos terraplanistas creen que a Terra é plana, pero hai alguén que induce esa idea con un obxectivo claramente político de manipulación, é dicir, non é unha idea que se solda aí, non, detrás hai unha intención de control e fundamentalmente un eixo de poder. Entón, cando hai unha perspectiva ética da mentira é por a intencionalidade do suxeito de dominio e control dos outros. Claro, a intencionalidade da mentira non sempre é negativa, tampouco. É dicir, como decía antes Luisa, ten unha connotación moi negativa,
pero creo que todos podemos imaginar situacións nas que nos parecería ético mentir. As chamadas mentiras piadosas. Por exemplo, ou como autodefensa. Sí. O como, perdón? Como autodefensa. Sí. É dicir, eu estou nunha situación de perigo, Sí, creo que todo o mundo claro. consideraría ético mentir nesa situación. Un pouco enlazando co que dixo Carmen de o tema dos terraplanistas, encántame oírte, Iria, encántame, estou en ese discurso total. Eu creo que a ver, a da terra plana está claro, non? O sea, Pois como un exemplo moi extremo. O sea, sí, entendo que, pero, claro, hai outras situacións que son máis... Extremo, Pero irreal, Sí, claro. pero existe eso, ¿no? Pero realmente, nos o que vemos, por exemplo, que o comentábamos outro día, non? Cando os cidadáns da pé, tipos a televisión, o sea, escoita xente que fala e vos nas redes sociais e demais, non? A mentira aí xoga un papel importante, porque pode haber xente que eu entendo, Iria, que minte, porque a propósito que falamos para... O sea, pode haber xente que sexa unha patoloxía, que non é consciente, digamos, non? Que non hai mal. Pero cando hai xente que minte porque sabe que está mentindo e quere conseguir que determinada xente faga determinadas cousas polo que di Carmen, polo poder ou o que sexa, aí tamén xoga a teoría da mente, porque esa persoa que fala sabe que hai un determinado sector da poboación que vai dar por certo o seu discurso, non? Entón, eso podese aplicar, por exemplo, a min chame moito a atención, o vemos moitas veces na política, o sea, un día, outro di B, pois claro, algo va mal, non? O sea, algunha persoa fala. Entón, como é a nosa mente que funciona nese momento para que nos no discurso digamos, pois este é o que ten razón ou non? Ou, por exemplo, o que falábamos nos debates. Contanos como funciona ese linguaxe emocional, ese linguaxe verbal, todo eso para defender algo que é teóricamente indefendible. Claro. Eu creo que aí, claro, evidentemente, o que decíamos antes, para mentir é necesario ter teoría da mente. Ter teoría da mente implica que ti non só induces un contido de pensamento erróneo na mente do outro, senón que moitas veces utilizas os contidos de pensamento que ti supós da mente do outro para inserir ese pensamento. Para reforzalo, digamos. Exactamente. Entón, estes discursos que son manifestamente falsos que vemos en algúns debates e que nos preguntamos como pode ser que algunhas persoas o crean, é porque moitas veces van dirixidos, tanto na forma como no fondo, a un determinado grupo de xente que xa previamente ten certos prexuizos ou certas ideas erróneas que coinciden con ese discurso. Entón, van ser máis proclives a creer cousas que, aínda que son manifestamente falsas, reforzan os seus prexuizos. Isto por unha banda. Por outra banda, todo este tema da comunicación non verbal e de como expoñemos as nosas ideas, eu creo que agora mesmo tamén está un pouco deturpado na comunicación pública. Hai un filósofo que se chama Lobachevsky, creo, non o pronunciarei ben, pero hoxe pola mañá mirei nestes páxinas que hai de como se pronuncia Lobachevsky, e era algo así, que fala da poneroloxía, do goberno do mal. Un pouco o que ven dicindo é que cando hai características de psicopatía e de falta de empatía que nunha determinada sociedade son premiadas, que non só non se desincentivan, sino que levan a ocupar... Se valoran. Exacto, a ocupar postos altos na xerarquía social, esa sociedade acaba sendo un goberno do mal, un goberno dos malvados. E digo así en termos morais, de goberno dos malvados. Entón, o feito de que, por exemplo, se valore moito que unha persoa sexa moi fría no seu discurso, amose pouca emocionalidade, que se diga moitas veces, mira, que ben debatiu porque non se altera, non se emociona nada, non perde as formas, e que incluso se chega a decir moitas veces, é que se perde esas formas, perdes a razón. A min isto dame moitísimo medo, porque precisamente as persoas que son capaces de mentir unha vez e outra sin perder as formas son auténticos psicópatas. Entón, moitas veces estamos dando a razón non a quen di a verdade ou a quen mellor argumenta, sino simplemente a quen está máis tranquilo. Iria, ti non crees que, por exemplo, por falar na política hai moitas persoas que non sei que son psicópatas, pero que sí que teñan rasgos psicopáticos, Sí, dende logo. que son aqueles que, bueno, pues
son capaces de traicionar sin moverse, o sea, sin pestañear, de mentir sin pestañear, o sea, y claro, ahí desarman igual a los que están de otro lado, ¿no? Porque, bueno, igual tienen más ese pudor ante a mentira. Claro, a mí o que me parece grave é que como sociedade validemos eso. É dicir, Claro, que vendo un debate, a xente diga, non, mira, que gañou o debate, o debatiu mellor, o candidato A, porque se mantivo máis tranquilo. A mí eso dame medo. Pero en todo ámbito, igual da política, ou que da política da empresa, ou, bueno, digamos, do mundo que neste momento podes estar movendo os fíos, se premian moitos rasgos psicopáticos, que ser capaz de tomar unha decisión terrible sin que te importe nada. Exacto. Ou, por exemplo, de mentir sin que eso teña unha repercusión emocional. É dicir, as persoas normais, cando mentimos, en xeral, iso producenos algún tipo de disturbación emocional. En xeral. O sea, ainda que mentamos para unha causa que consideramos ética, pero mentir ponnos como pelín nerviosos. Isto é un clásico, Iria. A xente que copiaba nos exámenes se lle notaba moitísimo. Estabas vermella, tiñas aquí o display, sudando, teño a chuleta. Exacto. Podías. Iso é as persoas normais. Os psicópatas son capaces de copiar no examen, primeiro o botón nuclear ou dicir que hai 500 millones de inmigrantes sin despeinarse. Un perigo, E iso é un perigo, claro. E un perigo que o validemos como sociedade. Que consideremos que iso é algo positivo, que esa frialdade emocional é algo positivo. Iria, tens que dar máis charlas destas da mente, É necesario, é necesario. De todas formas, crees que a mí sí que nos últimos 20 anos, cada vez se premia máis ese tipo, de postura de persoa moi fría, que non se implica, que é capaz de que seguramente porque unha boa parte do capitalismo requiere que seas capaz de non tener en conta a outro, de non ir que non a parámetros de xustiza, de éticos, posiblemente, que estou un pouco cansada da palabra empatía. Eu xa sei que está moi de moda, ponte nos zapatos do outro ou da outra, pero e non seremos capaces de ser persoas justas sin necesariamente, sin que tengas que pensar todo o que te pode pasar, que non, sempre queremos unha mínima concordar, non sei, igual non necesito a sanidade pública porque tes a sorte de estar, pero ainda así, ainda que nunca, e se houbera seguro que non, porque non podemos pensar que é un ben público para todo o mundo. Entón, estamos sempre dando un discurso de solamente podes pensar en que cousas que sean boas, si te van a pasar a ti, bueno, pues a mí, aunque te vayan a pasar a ti, debes de ser salas para os demais. Falta un pouco de pensamento colectivo. Sí, completamente. Eu creo que o feito de que se premia este tipo de trazos ten que ver con dúas cousas. Ten que ver co que decías do capitalismo, desta frialdade, e tamén con unha certa hipermasculinización da política. Agora que se fala de feminización, eu creo que o que se está dando é unha hipermasculinización, no sentido de características xeralmente atribuídas ao masculino, leválas ao extremo. E ao mesmo tempo... É unha cuestión de supervivencia. Claro, esas dúas cousas van unidas. Que sea moi femenina, normalmente é recambiable. Pero incluso nos propios homes. Solamente, es una evidencia que solamente, casi no científica, pero casi sociológica, solamente tenemos que ver cómo los señores siempre están y las señoras siempre son cambiables, ¿no? Es decir, pero claro, por otra banda, cómo se introducen elementos más relacionados con cuidado, más en ese ámbito, pues también, claro, es otro debate, ¿no? Que tiene que ver, no sé si la mentira, culturalmente, tú ves rasgos de género diferenciados. No estoy diciendo nada... É unha boa pregunta. Como un epifenómeno, algo epigenético. Como que sempre se di, que as mulleres menten máis que os homes. Sempre se di. Os estudos non din iso. Os estudos non din que exista unha diferenza entre os homes e as mulleres á hora de mentir. O que si din os estudos é que moitas veces a intención é diferente. É dicir, que as mulleres moitas veces menten máis no relacional, e os homes menten máis
por decirlo así, un pouco con trazos groxos, máis deste modo máis psicopático, non? Para acadar algún tipo de interese máis material, non? Moitas veces. Creo que non é banal porque as mulleres ocupan o espazo público onde hai relativamente pouco tempo. Entón, é normal que as mentiras das mulleres estean dirixidas a modificar o relacional, porque ata aí pouco era o único ámbito no que podíamos influir. E desde a perspectiva neurocientífica tamén non pode ser, as nenas se socializan moito falando, mentras que os nenos se socializan moito actuando. Entonces, bueno, en tu socialización de falar, seguindo un pouco a teoría da mente, máis, non? Claro, sintes un poquito máis que se o que único que faz nos recreos es golpear algo que sea redondo, sempre. Sí, pero, en cambio, repito, o sea, non hai unha diferenza, digamos, cuantitativa, non? Hai unha diferencia en cal é a intencionalidade, pero non parece que as mulleres realmente mintan máis que os homes. É como este mito tamén de que as mulleres falan moito ou falan máis que os homes, que é manifestamente falso, non? É dicir, o que pasa é que cando unha muller fala casi tanto como un home, se percibe que fala demasiado. Pero non é certo que as mulleres falen máis. Nunha reunión, por exemplo, no que hai 50% de homes, 50% de mulleres, habitualmente as mulleres ocupan o 30% do tempo do discurso. Xa me parece moito. Cando unha muller se achega ao 40%, percíbese que fala demasiado. Entón, unha cousa é a realidade e outra cousa é o San Benito que nos colgan, que nunca é bo. Bueno, porque además, creo que aí se entraría outras variables. A nosa fala sempre se ve a das mulleres como, bueno, digamos, pequeno cotilleo, unha cháchara, non é un discurso que vai a decir algo realmente sobre a realidade, que parece ser que os señores sempre están dicindo unas verdades tremendas e, bueno, aí sempre hai que escoitalos. Como a puños. Sí. Pero, bueno, esa idea de sobre a mentira e os xéneros é que, bueno, me tomo nota porque me parece interesante que non sea certo, evidentemente, algo que sempre pensamos, que as mulleres non minten, pero, bueno, como nos colgaron mentiras históricas fortes, non? A ver, eu teño unha pregunta que é sobre os cativos, perdade que cambie, non? A ver, ten que ver, isto é unha discusión que temos no traballo moitas veces, non? Porque, por exemplo, Rayo McQueen. Coñecedes a Rayo McQueen, non? Rayo McQueen ten ollos, ten boca, fala, e entón eu entendo que os rapaces, o sea, iso é unha mentira, porque os coches non o teñen, pero os rapaces, incluso os cativos, eles perciben que Rayo McQueen é un debuxo e que os coches non teñen. Sí, Iria, imos ben? Sí, imos ben. Entón, nós, ás veces, temos este debate sobre, cando temos que facer un material didáctico sobre cousas que son, por exemplo, microscópicas, que nin a rapazada nin os adultos podemos ver, entón entramos na dinámica de que hai que poñerlle ollos ás bacterias, non? E claro, para min é un conflicto, porque digamos que na balanza está, para min é como mentir, porque eu entendo. Claro, se son moi cativos, se non teñen teoría da mente, xa nada, non? Vale. Pero eu entendo que se ti lle posas bacterias aos ollos, ti estás dicindolle que as bacterias teñen ollos. Entendes? Sí, entendo perfectamente. É que parece unha cousa fácil, pero de verdade que temos moitas horas falando disto, de se poñerlle o fitoplancton, Entón, claro, eu entendo que aínda que sexan pequenos ou pequenas, hai que tratalos como se fosen adultos no sentido de que é unha mentira porlle os ollos ao fitoplancton, non? Entendes o que te quero decir? Que para mí non é unha licencia que nos poidamos. Entón, o debate, eles non van a entender, non sei que, unicelular e tal, e digo, pero... Sí, a ver, eu creo que aí donde está a clave é precisamente no que falábamos antes da información contextual. É dicir, un neno, dende o momento no que ten teoría da mente, percibe información contextual para axudalo a percibir o global da situación. Claro. Entón, a información contextual que recibe de Rayo McQueen é que todo o que rodea a Rayo McQueen é fantasía. Se ti, nunha actividade didáctica, introduces elementos que non son realistas, de alguma maneira, a información contextual non lle está axudando a identificar que iso non é real. Non quero decir con isto que non se podan poñer,
pero sí que creo que merece, polo menos, outro tipo de explicación. É dicir, por exemplo, cando nós de pequenos víamos Eres unha vez o corpo humano, non? As bacterias tamén tiñan ollos, non? Sí, sí, sí. Pero todo era fantasioso, non? Entendíamos que a narrativa era fantasiosa. Entendíamos que había funcións corporais que estaban de alguma maneira antropomorfizadas, non? Pero dentro dunha narrativa que era todo ficción, xa dábamos contas de que era todo ficción. Pero de todas formas, eu creo que axuda moito, non? Pero, sí, por exemplo, coa teoría das emocións, non? Esa película que tanto viron os nenos, que son as 5 emocións aí no cerebro, pilotando, tal. Sí, estamos tan acostumados, por lo menos na nosa cultura, a humanizar todo, animais, manda que el Rei León, digamos, a facer todo de unha forma tan antropomórfica, que eu creo que algo que sí que axuda, non sei, que unha bacteria pues esté saludando unha viñeta. Ui, non podo. Non o sei, o sea, quero dicir... Pero bueno, a mí me encanta... No, a mí me parece un debate, pero a mí... Non me vexo capacidade para emitir unha opinión así moi firme, pero creo que cando menos debería estar presentado dunha maneira ligeiramente diferente que nunha serie de debuxos animados. Na medida na que é unha información, digamos, académica, que eles van percibir como certa, e non como fantasía. Claro, sobre todo porque... En el libro de texto entiendo que no, ten ollos, no. A bacteria... aunque sean moi pequenos, pero que a veces como un recurso didáctico... O sea, eu quero decir que cando, si ti lle falas a rapazada, lle dis o rigor científico e tal, para min é unha incoherencia, porque se eu estou, bueno, ahora debuxas aí un peixe que ten ollos e tal, e un fitoplancton con ollos, non, para min é mentir, o sea, eu necesitaba que Iria dixera que eles tiñan capacidade. Porque tú estás vendo el del Bob Esponja, que estemos todos al fitoplasma. Bob Esponja encántame. Fitoplasma aí. Aparte xa vos digo que... Con un mollo. Bob Esponja é un recurso que nos usamos moito, porque o guionista é biólogo e, bueno, ten uns chistes científicos que, bueno, eu fan total de Bob Esponja. Sí, é un filósofo nato. É como, por exemplo, cando estás no teatro, que falaba antes Iria, co tema da teoría da mente, ti estás ali e dá igual o que apareza. Ti estás no teatro, entón ti xa estás nun contexto, nun espazo, e sabes que vas a ver unha cousa que todo ten cabida, Entendes? Para min Bob Esponxa é igual, Rayo McQueen é igual, pero se nós temos un material didáctico que lle vas dar, porque lle queres contar, por exemplo, pois que o fitoplancton é microscópico, que está nas rías e que se move coas correntes, para min por os ollos, é mentir. Nun entorno científico, é mentir. Pero, claro, entón a miña dúbida é, necesitamos os ollos para que os rapaces o entendan? Eu creo que non nos necesitamos. Creo que se queremos poñerlos, temos que explicarlo. Temos que contextualizarlo de unha maneira diferente a como contextualizamos Rayo McQueen ou Bob Esponja. Creo que os nenos son perfectamente capaces de entender o fitoplancton sin ollos. Sin ollos. O sea, como capaces son. Outra cosa que queras facelo máis divertido, máis ameno, tal, e que decidas, pois eso, facer unha actividade que antropomorfice máis unha determinada, non? Pero non creo que sexa imprescindible para que os nenos o entendan, en absoluto. Outra das cousas que perdoa, Carmen, que comentei con Iria outro día que a min encantoume, foi o tema da píllara das dunas. Porque eu non sei se coñecedes a píllara das dunas, é un... Pois a píllara é un ave pequechiña que vive nos ecosistemas dos areais, non? Entón fai o niño na area. Entón, claro, ser un ave e ter o niño na area pois é un problema, porque están moito máis expostos aos predadores. Entón, a píllara ten unha estrategia que cando ven imaginade, un raposo, achégase ao niño, ela simula, o sea, finxe estar malferida e comeza a arrastrar coas ás e como que medio a voar mal para chamar a atención do predador. E o vai afastando do niño e dos poliños e cando xa está lonxe arranca ao voo e a raposa non sabe, perdeu a referencia, tanto os ovos como os poliños teñen unha cor moi similar á da area, entón perdeu a presa, non? Entón eu comentaba a Iria, porque a min iso parecíame, bueno, eu dixen, es que as píllaras teñen que ter a teoría da mente, non? Porque parecíame
Pero claro, non é así, verdade, Iria? Non, é un Por desgracia, chasco. non. Eu tamén son moi pro píllaras, pero non. Claro, era o que decía un pouco ao principio de que hai animais que poden ter conductas instintivas, innatas, non? De camuflaxe ou de defensa de predadores, non? E non é necesario que o animal saiba cal é a conducta que está emitindo. Esa conducta simplemente se selecciona por selección natural porque é útil para o animal. Pero non é necesario que o animal Sexa consciente. sexa consciente do que está introducindo na mente do depredador, non? Es que pareceme increíble. É increíble, sí. Que non sexa consciente. Outro día, cando falábamos, decía, eu poñeche exemplo, por exemplo, das volvoretas, non? As volvoretas que teñen, por exemplo, ollos nas alas, non necesitan ser conscientes do debuxo que teñen as súas as para asustar aos posibles predadores, non? Simplemente abren as as e esa conducta funciona, claro. A diferencia habitualmente é que as conductas que son instintivas, que non teñen, digamos, unha teoría da mente detrás, son conductas estereotipadas. É unha conducta que o animal vai emitir ante calquera predador, non? Por exemplo, vai emitir ante unha raposa, pero vai emitir tamén ante un ser humano que sabe que é unha conducta propia das pillaras e que vai cazar igual, probablemente, non? As conductas que teñen que ver coa teoría da mente son conductas máis flexibles, que os animais poden modular máis dependendo de cal sexa a situación. Precisamente polo que decíamos de toda esta información emocional, contextual, que somos capaces, os animais con sistemas nerviosos complexos, non? De captar no entorno e tamén da abstracción que podemos facer do que estará pensando a outra persoa. Non é o mesmo que a pillara das dunas emita esa conducta como imitando ter unha ala rota, que, por exemplo, un ser humano poña un cebo para un animal. Pon un cebo porque sabe que ese cebo vai atraer o animal e que o animal vai caer na trampa. Entón, a asunción do que vai pasar na cabeza do animal é un pouco diferente da píllara na cabeza da raposa. Sí. Incluso o ser humano pode modificar que tipo de cebo dependendo de que tipo de presa quere cazar, por exemplo. O que nos pasa igual a nos que temos, nos humanos, que como sempre temos a mentira asociada á linguaxe, entón, por exemplo, nun can ou nun primate, claro, como non hai unha linguaxe verbal reconocible por nós, non entendemos igual esa conciencia que está tendo de si está emitendo unha que a pilla. Vamos, as nudas simplemente sea instintiva porque non hai linguaxe que está codificando, en cambio, en un can sí, o sea, lo que significa unha mínima consciencia de sí mismo, por lo menos. Si tiene consciencia del otro, supoño que e eu creo que aí, para nós, non sei ti, desde o ámbito das neurociencias, como ves a dificultade que temos para entender as mentes de compañeiros, digamos, de outras especies que non teñen linguaxe verbal. Sí, isto, por exemplo, foi un debate ata non moitos anos precisamente co caso dos cans. E foi un debate que nos deu a clave a capacidade de facer probas do que se chama imaxe funcional. O sea, de ver, digamos, o cerebro en marcha. Aquelas probas que non nos presentan o cerebro como unha fotofixa, senón o seu funcionamento. Vemos que cando un can emite unha determinada conducta, que pode ser, por exemplo, de apego, no cerebro do can actívanse os mesmos circuitos que se activan no cerebro dunha persoa humana cando emite unha conducta de apego. Entón, supoñer que son cousas diferentes non parece moi razonable. Parece razonable que pensar que o can sinte o mesmo que sentimos nós cando se están activando as mesmas redes neuronais. Nese sentido, a teoría da mente tamén implica unhas áreas cerebrais moi concretas e ten que ver coas arquifamosas en neurociencias tamén neuronas espello, que son aquelas neuronas que nos permiten ser consciente das conductas alleas en tanto conductas intencionais. É dicir, entendemos que se, por exemplo, vemos a alguén pelar un plátano é para comer, por exemplo, facer como un pouco a abstracción da intencionalidade desa conducta. Se un can ten as mesmas neuronas espello que a nós e se activan da mesma maneira que a nós, temos que interpretar que posiblemente non na mesma medida, non no mesmo grau, pero terá posiblemente unha teoría da mente moi parecida á nosa. No caso dos cans, concretamente, ademais, incluso os datos arqueolóxicos parecen apoiar que esa asociación entre cans e seres humanos é tan estreita e tan antiga que moi posiblemente a teoría da mente estea na base desa posible colaboración.
que non sería posible sin Con iso. outros mamíferos, digamos, do rango dos cans, non se dan. Ou non tanto. Nos gatos está un pouco en cuestión, non? Os gatos eu creo que son sempre como un pouco máis, como que nos fiamos menos, non? Pero os gatos sí que probablemente tiñan un certo grado, teoríadamente, todos que temos contacto con gatos saben que poden mentir, non? Sí, Ou que poden polo menos intentalo, claro. Entón, seguramente, en menor medida, pero tamén teñan algo de teoríadamente, non? E eu quero facer fincapé en que a teoríadamente, igual que prácticamente todas as características neuroevolutivas, non é unha cuestión de todo ou nada, non? É unha cuestión que sempre é progresiva e que se pode ter en maior ou menor medida, incluso entre as propias persoas, como vimos antes, non? Hai exemplo de seres humanos que non a teñen ou a teñen en menor medida, incluso en seres humanos que non teñen unha condición do espectro autista, todos coñecemos xente máis hábil, non? Coa teoría da mente, máis capaz de deducir estados mentais alleos que outra. Es que, como imos de tempo, Carmen? Imos ben? Imos ben, sí. É que eu quería preguntarche iso, Iria, como é a vida das persoas que non teñen mentira, o sea, que non, porque teño moita curiosidade, non? Pois, por exemplo, as persoas que teñen alucinacións, bueno, esas sí que teñen mentiras, porque elas dan como verdade algo que perciben a través dos sentidos, non? Que non é real, non? Entón, como é a vida ti que sabes que tes pacientes, bueno, non sei se desas patoloxías, pero que tes contacto coas persoas, como é a vida nos dous extremos, o sea, decir, a xente que non ten mentiras, que vive sin mentiras, non? E a outra banda, non? A xente que ten alucinacións e que percibe mentiras onde realmente non as hai. Pois, a ver, este tipo de condicións xeneran moitísima discapacidade, non? Sobre todo cando son casos graves, xeneran unha discapacidade enorme. No caso das persoas que teñen sintomatoloxía psicótica, que é o que, como lle chamamos, as alucinacións e os delirios, non? Este tipo de síntomas, a parte positiva é que temos fármacos e terapias que poden axudar a diminuir ou incluso, no mellor dos casos, a eliminar ese tipo de síntomas, non? No caso das persoas do espectro autista, como decíamos antes, non é unha patoloxía, é unha condición, non? E, polo tanto, non hai un fármaco para curar o autismo, non? Non hai unha maneira de volver a unha persoa autista unha persoa neurotípica, non? Sí que hai maneiras de alguma maneira, ensinarlles, non? Dice moitas veces en psicoterapia adestrar, a mí me parece unha palabra que se pode entender mal, non? Pero sí que de alguma maneira, igual que se adestra un músculo, tamén podemos adestrar un cerebro para desenvolver en certa medida a teoría da mente. Hai xente que mellora moito, porque é moi importante entender que sen teoría da mente a relación social é imposible. O sea, unha persoa sen teoría da mente, con cero teoría da mente, que sería un caso extremo, non? Trataría a outro individuo igual que se fora un obxecto, porque non entendería que outra persoa ten unha mente. Eso sería o caso extremo de non posuir teoría da mente en absoluto. E iso imposibilita a relación social. En casos máis moderados, iso pode ser de alguna maneira adestrar. Podemos ensinarlle ás persoas con condicións deste tipo a mellorar a súa cognición social, a mellorar a súa teoría da mente. E, por sorte, algunhas delas melloran moito. Que interesante. Bueno, creo que además hai un sistema educativo, sí que nos últimos anos estamos dando conta de educar a os diferentes, es decir, pues eso, nenas ou nenas con Asperger, que necesitan unha educación diferenciada en algúns por esa no capacidade ou por entenderlo todo literalmente, sin dobles sentidos, e como aprenden realmente a ver o contexto, pero tienen que facer digamos que en xeral, polo que te nos dices, evolutivamente o contexto vemos como parte do que somos. Cando non ves o contexto, tens que aprender, e eu creo que sí que aprenden perfectamente, no, a coñecer este o contexto, aquí me tengo que portar desa forma, tengo que decir isto, pero fan como unha parte consciente. Claro. Digamos que toda esa información que aprendemos de forma inconsciente, ¿no? Sin que ninguén teña que explícitamente ensinarnos determinadas cousas do emocional ou do contextual, ás veces con persoas do espectro autista é necesario unha educación máis explícita, digamos, non? De determinados aspectos. Outro día, por exemplo, parece moi bonito porque unha nai que viña co seu neno con trastorno do espectro autista, leve, supoño, porque o neno, bueno, manexábase bastante ben, díxolle, o neno estaba intentando explicarme algo e díxolle, cando falas con alguén tens que mirar os ollos. Entón o neno fixo como, vale, é verdad, sabes, como isto se me dixeron non me estaba acordando. Entón,
mantivo o contacto visual, non? Claro, iso é algo que posiblemente un pai dun neno neurotípico nunca ten que decirle ao seu fillo, non? Xa. Seguramente é algo que todos adquirimos de forma natural. Sí, de xeito natural. Mira, outro día leín, bueno, hai tempo, verdade, un artigo que falaba de que en Estados Unidos estaban, digamos que repensando o tema dos testigos nos procesos xudiciais, e eu creo que ten que ver con eso que comentaches antes da recuperación do recordo, porque parece ser que cando tiña que testificar, pois de repente testificaban e contaban como si eran tres, cada unha cousa, estando no mesmo sitio, a mesma hora, no mesmo lugar, non? Como é esta reconstrucción dos recordos? O sea, como é a mente que fabrica? Entendes? Porque para min é moi curioso un mesmo acto que teña diferentes... Sí, eu creo que isto sí que está de moda agora, non? Co tema de repensar o tema dos xulgados. Se lembrades a película 12 homes en piedade, Sí. a trama da película pivota sobre isto. Pivota sobre 12 testemunhas que ven diferentes partes, non? Teñen diferentes achegas a un mismo feito e que o seu recordo non ven mediado polo que ven, sino pola súa experiencia previa. Entón, o protagonista vai nos como guiando, non? A través de toda a película ata que se dan conta de que do que eles querían recordar non era así, non era exactamente así, non? Claro, o recordo non é algo que nos... Volvemos ao de antes, non? O recordo está aí para facernos sobrevivir. E o recordo ten unha intensísima carga emocional. Porque entón ide ao recordo... Y de presuizos, claro. Claro, o presuizo Que tamén es lo que sí, está emocional, muy presente claro, sí, en los suizos, claro. Sí, pero porque o recordo, digamos, esa modificación do recordo pode ser unha mentira. O sea, é unha mentira se realmente ti queres conseguir algo, non? Claro, unha modificación intencional é unha mentira, claro. Pero entendo que non sempre é intencionado, o sea, mellor hai razóns, pero que ti non as percibes como tal, pero que realmente ti queres conseguir algo cambiando ese recordo. Sí, de feito, por exemplo, nos procesos estadounidenses moitas veces se ve nas películas, non? Que recusan membros do xurado, non? Ou que recusan testemunhas porque entenden que teñen nesgos, que poden modificar a súa... Claro, unha persoa, por exemplo, que é racista e que vai testificar en contra dunha persoa negra, non vai lograr nada para si mesmo. Pero se que ten un nesgo, hai experimentos que... De que dibuixos y ti recordas realmente que vistes unha persona que estaba cometendo un roubo que era negra e realmente no, bueno, e en suizos que se demostrou que os propios presuizos das persoas, no, inculparon a persoas de color cando realmente o delito comete unha persoa blanca e o recordaban como se fora unha persoa negra. Sí, claro, temos que entender isto, que o noso cerebro é unha máquina de supervivencia, non é unha máquina de fotos. É algo que nos permite recordar aquelas cousas que nos que ao noso cerebro primitivo, de homínido de hai 3 millóns de anos, lle parecen relevantes para a supervivencia. Claro, pero Iria, perdón, neste caso non está en xogo mellor a supervivencia do que ten o recordo, sino que o que quere facer é mal, digamos, inculpar a alguén que é inocente. Sí, e pero ainda así hai supervivencia. Aí entra a carga emocional do recordo. É dicir, e aí entra o presuizo. O sea, o noso cerebro moitas veces garda información que lle parece relevante e emprega para tomar decisións que teñen que ser rápidas, non? Porque evolutivamente iso é unha vantaxe. Non? É unha vantaxe que se eu vexo algo que se move detrás dunha árbore, é unha vantaxe evolutiva que eu fuxa independentemente de que iso sexa perigoso ou non, por exemplo. E así funciona o presuizo. Moitas veces a información que guardamos é a que o noso cerebro lle parece relevante desde o punto de vista evolutivo, pero claro, o problema é que o noso cerebro evoluiu hai 3 millóns de anos e estamos utilizando en 2021 para prestar testimonio nun xuizo. Claro. Entón, é como se intentas utilizar unha máquina de fotos para cocer verdura. O sea, non serve para eso. Pues que toda a narración vital moitas veces é unha mentira, ¿no? Cando facemos un recordo e unha narratividade que nos permite, non sei, recordar as cousas e olvidar, ¿no? Porque tamén falamos do que recordamos, pero tamén é moi importante o que esquecemos, ¿no? Eso tamén nos permite, pues, superar situacións traumáticas ou de violencia,
Es decir, que, bueno, supoño que hai toda unha parte evolutiva de, bueno, seleccionar, nos dá un pouco, supoño que a nivel nos dá un pouco igual de que nosa narratividade de vida sea esa en concreto. Sí, moitas veces o noso cerebro tende a registrar máis o malo que o bo, non? O negativo que o positivo, porque moitas veces é o que ten máis valor a nivel evolutivo. É dicir, se eu pasei por unha situación de perigo, por exemplo, iso ten máis valor evolutivo que un día que o pasei moi ben, por exemplo. Claro. Claro. Por que? Porque de aí podo sacar unha aprendizaxe para se me volve a pasar algo parecido. Non? Entón, moitas veces o que recordamos non é nin o que nos gustaría recordar, nin o que na actualidade sería máis conveniente recordar, senón aquilo que, dende o punto de vista evolutivo, o noso organismo, o sea, o noso cerebro, está preparado para codificar. Non? A nivel da narrativa de vida pasa un pouco o mesmo. Moitas veces se ve que as persoas intentan darlle unha linealidade a esa narrativa. Non? De alguma maneira, para salvagardar non tanto a autoimaxe no sentido da autopercepción positiva, que tamén, non? Sino moitas veces incluso a linealidade. Non? Moitas veces tendemos a intentar construir un núcleo de personalidade constante ao longo do tempo, non? Obviando que cambiamos moitísimo ao longo da vida. Non? Que a persoa que eras con 15 anos non é esa mesma persoa que con 40 ou con 60 e non tomarías as mesmas decisións. Pero ti, cando o recordas, intentas darlle unha linealidade a esas decisións como se fose realmente a mesma persoa. Iso, como se fosen realmente? Como se fose a mesma persoa. Con 15, o sea, a mesma persoa refírome. Sí, que non hai Con unha coherencia, digamos. Unha coherencia vital. É fatal o de que a mente recorde o malo. Iso é fatal. Sí, a ver, aí a evolución non aí, estivo fina, pero claro. No. Eso mellor hai 3.000 anos, pois a mellor teña sentido, pero ahora... Claro, eu sempre digo que isto está preparado para o león, a pedra que cae dende a colina, o sea, non para... Sí, está claro. A ver, a verdade é que falando da mentira, e cando estaba preparando a charla, lembrei que unha vez, eu era nun curso sobre oratoria, foi a primeira vez, así que alguén me dixo hai que mentir, porque mentir funciona. Que foi cando falas en oratoria, o sea, cando tens que comunicar, non? O profesor decía que era moi importante contar anécdotas, non? Que se non a tenías, ti tiñas que invitar a anécdota, aínda que fose mentira. E tiñas que defendela, o que dis, coas emocións, e canto máis lle botaches, sabes, canto máis... E eu quedei un pouco impresionada, pero o certo é que aí decateime de que realmente a mentira non sempre... Esa connotación que temos cultural de que a mentira é algo malo, de que a mentira, bueno, por non falar da religión, non? É un dos 7 pecados capitais, incluso que pode ser un pecado mortal. Ai, carai. Pode ser un pecado, está así recollido, pecado mortal. E realmente, pois, a ver, para min, bueno, o que aprendín de falar con Iria e de preparar esta charla pareceme increíble. De verdade, para min é un luxo total pensar en, o sea, é increíble a mente, no? As posibilidades que ten e como se adapta, non sei. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta, vos. Pois se non temos preguntas, tampouco temos preguntas do público e iso que creo que foi moi suserente todo o que aquí debatimos, o que tamén expuso Iria, e que deixamos a porta aberta porque falamos moito das necesidades das mentiras, falamos dos suizos e no próximo día, o sea, no mes de maio, adicaremos o tema justamente a xustiza e mentiras, cunha magistrada que ten moita experiencia e moitos anos de oficio, así que creo que podremos comenzar preguntándolle, crees que os jurados recordan mentiras como un método de supervivencia dos homínidos que nos precederon e que agora como que non funcionan? Bueno, non sei, creo que podemos ir pechando a sesión de hoxe. Foi un luxo e un placer, Iria Veiga, que nos acompañaras. Bueno, Luisa fixo aí un traballo de comprensión da mentira.
E que viva a mentira, Carmen, porque despois de escoitar a Iria, que si o teatro, as artes escénicas, viva a mentira. Despois desta apoloxía da mentira. Non sei se a filosofía tradicional nos vai a facer unha revisión, pero en todo caso, pensar a mentira tamén é un xeito de ir deixando igual ese pozo de que verdades son aquelas nas que temos que coincidir. Pois moi boa tarde e moitísimas grazas. Grazas. E grazas ao público. Grazas ao público.